É a segunda vez que estou aquí. Fixe unha entrevista, eu creo que fai 4 anos, que ademais eu estaba despistado, estaba dando un paseo, correndo en chándal por Samil, cando de repente me soa o teléfono e a Piño Prego. Joder, que levamos media hora esperándote, aparecín con unha pinta increíble. Hoxe estou algo arreglado. Pois eso, Morris. Nunca fui un actor vocacional, por así decirlo, desde pequeno. De pequeno que non sabía que podía ser de maior, pero nunca fui un rapaz simpático, extrovertido, destos que toda a familia se escojona nas festas, non. Mais ben, era un rapaz tímido, introvertido, cunha mirada que xa se escondía detrás das gafas. Bueno, total, que cheguei, estudiei no Colexio Labor, o Colexio Labor unha desgracia, castigado todas as semanas, colexio destos de disciplina, e cando por primeira vez cheguei ao Instituto da Guía, unha profesora de francés me meteu pois a formiguillo un pouco do teatro, non? Eles facían unha obra todos os anos, como non polo 17 de maio, e entón me dixo, bueno, pois veña, facemos os vellos non deben de enamorarse, e lóxicamente eu facía a Don Ramonciño, e a miña sorpresa foi que a partir dese momento me empezaron a decir todo o mundo, porque fomos por varios institutos, que a xente se reía moitísimo comigo, que se escojonaban, debía ser unha mezcla do físico, da miña forma de ser. Eu non me explicaba, porque eu cada vez que me veía no espello, para nada me facía gracia, máis ben son un home tirando a torturado, que se ve no espello e ten enseguida que apartar a mirada. O caso é que funcionaba encima do escenario, e aí me fun quedando, como era de Teis, salindo do instituto e me metín nun club juvenil, éramos poucos os que podíamos acceder así ao mundo da cultura, do espectáculo. Gran ventaxa con respecto a hoxe dos chavales que empezan que con moitos estudios pero con moita competitividade. Éramos poucos. Aí formamos Teatro Popular Galego no barrio de Teis, TPG, moi típico tamén daquela época o nome. E despois xa así que fundamos Artello, montamos unha sala ocupa aí na Sala Carral, que daquelas non había ocupas, pero non se as ocupábamos, que logo nos botou a policía, cando aínda estaba o Hotel Universal, e aí xa un pouco nos profesionalizamos todos, e xa empecé a decir que eu era actor. Despois xa viría a televisión, viría a doblaxe, viría o cine, etc. E fun dos primeiros actores de teatro que chamaron da tele. A tele non levaba ningún ano, era un programa de Manolo Rivas que se chamaba O Mellor, e eu facía parodia de Modesto Ciclón, que ademais salía a veces con el, co Home do Tempo, con Santiago Pemán, e claro, o Home do Tempo en Galicia é moi importante, entón, aquela era unha parodia que lle chegaba muitísimo a xente, non? E si, eso foi o primeiro, despois xa virían os programas máis gamberros, pero aquele era moi simpático, o presentaba o propio Manolo Rivas. Como cambiaron as cousas, Manolo Rivas era periodista fixo de Televisión de Galicia. Joder, que aqueles tempos, as cousas cando nacen teñen unha forza increíble, porque ademais teñen pouco control, e aquel foi un momento moi, moi divertido. Hoxe en día non digo nada. A miña experiencia con Manqui é de moitos anos atrás. Eu estaba na Sala Carral, esta que decía antes, na Rúa Carral, que estábamos a Artello, e había un pub, eu creo que o máis antigo, que era o Charango, non? Entón, de repente, ven Manuel Manquiña a actuar, eu escoitar a falar de Manuel Manquiña moitísimo. E el viña de Londres, viña de facer cabaret, e traía un espectáculo que se chamaba Blanca Madison, e é máis, todos estábamos enganchadísimos porque Manqui xa tiña aquela pinta provocadora, era un tipo moi especial, e encima lle levaba as luces e os sonidos Solange, que era a súa moza daquela, unha moza francesa, guapísima, unha cousa destas que mirabas máis para as luces que para Manqui casi, non sabías a onde atender. E efectivamente lle vin ese espectáculo e aí contactei con el. Despois nos perdemos, el traballou con Troula, que era un grupo tamén moi gamberro, que facían aquelo de O Velorio, que era un velorio con grupo de rock en directo. Bueno, foron momentos bonitos do teatro. O perdín un tempo de vista, e Chichi Campos, o gran Chichi Campos, de repente nos chama un día, joder, Manquiña, Morris quería hacer un programa, tal. Dices, bueno, pois a ver,
pero non me deixan, non teño presuposto, non vos podo pagar casi, isto é unha merda, porque isto se empezou a despotricar. E entón chegamos a un acordo os tres, isto foi así, tal cual o conto. E dixo, bueno, vamos facer unhos sketches para un programa que había, que o programa, eu creo que era de Pemón Bouzas, non era nin de Chichi, nos facíamos unhos sketches. E fixemos unhos sketches dunhos concursos absurdos, e acordamos entre os tres, oye, se isto vai arriba e gusta, pois entón sí que lles decimos, oye, nos pagades como tedes que pagar, e se non, vía. E así foi, saliron ao aire aqueles sketches, eu non sei se era entre nós o programa, o caso é que foi un éxito rotundo. E entón xa nos chamaron da dirección da TVG e nos ofreceron continuar cos sketches e xa máis adiante a Chichi un programa dirixido e escrito por el que era o A ver que vai ser isto. Entón aí xa estábamos os tres metidos en faena. Eso foi acojonante. Algún día hai que contar esta historia, pero como feito a feito, como ocurriu. Entón, encargaron o programa a Chichi, dixeron, non, queremos que sexa un programa de plató, vamos a facer uns decorados. Antonio Simón fixo uns decorados increíbles. Eu facía, eran Toni Bermúdez, el, e eu era Beni Guzmán. E entón presentábamos a programación da TVG, baixábamos por unhas escalinatas, unhas iluminacións increíbles, todo fixo feito no plató. E eu xa, aínda non conocía moito a Chichi, pero xa antes de gravar, eu escoitaba a Chichi continuamente que decía, bueno, isto, gravamos parte del primero e non volvemos. Nosotros vamos por aí, a la calle, a gravar. Efectivamente, ali quedou todo decorado. Eu mesmo escojonaba, porque eu aínda non conocía ese tipo de personaxes, que nos juntábamos coa dirección da actriz, sí, no, plató, fenomenal, sí, unhas escalinatas así iluminadas en colores, vais ser uns personaxes, todo dirixido á programación da TVG, sí, por suposto, e por detrás non vamos a facer nada deso. Oye, así foi. Non fixemos nada deso, e o fixemos durante épocas porque ininterrumpidamente nos deixaban gravar, nos despedían, nos volvían a coller, nos despedían, aquilo foi un número moi gracioso. Pois eso é a conexión con A ver que vai ser isto, con Manqui. Toni Bermúdez e Beni Guzmán traballando para vostedes dende a noite ata mañán. Ese era un dos lemas. Eu con Manqui seguín colaborando moito tempo en teatro, tiñamos Artello, facíamos coproducións co Centro Dramático, fixemos unha obra moi simpática que era Almas Perdidas, e despois tamén fixemos a versión teatral de La matanza caníbal de los garrulos lisérgicos, que en teatro se chamaba Matanza dos Seixas, con música en directo e tal. Bueno, el e eu sempre seguimos colaborando e aínda facemos cousas xuntos. Bueno, sin ir máis lesos aquí en Vigópolis, non? El Dioni, el e eu que atracamos aí a Caixa de Forros. Outra boa anécdota. Bueno, eu xa empecé a traballar paralelamente á creación do Centro Dramático, empecé a traballar, pois, en TVG, en series, en producións propias, porque cando empezou a tele non había series, éramos actores todo terreno, Manqui igual, Manqui presentaba Gran Casino, presentaba concursos, facía de presentador, presentaba os vídeos, bueno, non era unha tele pequena que no que estabas obrigado a facer un pouco de todo. Despois deso, veu o mundo da dobraxe, no que, bueno, eran cartos moi inmediatos, pero que eu non gardo moi bo recordo tampouco. Eu doblaba fundamentalmente debuxos animados, que ademais moitísima xente veía aqueles debuxos, porque eu doblaba a Mutenroy, o vello de As bolas do dragón, as bolas máxicas. El Yancha! Pois ese era o que facía eu. Comprárona e cambiaron a traducción totalmente. Entón, eu recordo que o vello este que veía as bragas, facía un traveling coas mulleres, botaba sangue polo nariz, lle pasaba por aquí o traveling, pois o mellor, en casi todos os capítulos, cando se dirixía a Yancha, facía un xesto así. E o que el decía no original era, si me traes una niña con unas tetitas como las tuyas, pues entonces vamos a hacer... Y en la traducción era, hola, buenos días, Yancha, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Y bueno, pues eso colaba, pero tenía que ver cuál es otra traducción. Pero realmente es que doblábamos y decíamos, joder, esto tiene la marinera. Así é a vida do espectáculo.
é todo un engaño. Bueno, total, veu esa época da dobraxe e xa empecé a tontear un pouquiño tamén co cine. Apareceron aquelas 3 primeiras películas cando se creou o cinema profesional aquí en Galicia, por así decirlo, despois de Mama Asunción, que foran Continental, na que estuve eu, que era de Villaverde, Urxa, que era de Cao, e a outra que era Sempre Sonxa, que se estrenaran ao mesmo tempo aquí no Cine Fraga. Entón, pois, bueno, a partir de aí seguín combinando un pouco teatro que farei agora, posiblemente dentro de un par de meses, con televisión e con cine. Que creo que é de onde un actor saca a linguaxe, manexando esas tres facetas, non? Pois hasta hoxe en día. Pois seguín facendo tele, fixen algunha cousa mala aquí, algunha serie que acabou, por sorte para todos, pero logo proxectos moi chulos en cine. Desde o momento da Esmorga fixen bastantes cousas. Agora últimamente fago moitas óperas primas, o sea, de directores que fan a súa primeira peli e teñen unha forza increíble. Logo estou encantado. Unha das cousas que podo resaltar é Dogs, unha película totalmente vanguardista, moderna, onde dous chavales de Lugo queren contar o que lles gusta a eles, e cando un conta o que quere pode funcionar ou non, indiferente non deixa a nadie, pero que ademais isto funciona para o tipo de xente que eles queren que funcione, e estou encantado con esa película. Agora mesmo estou na pantalla con Carra outra vez nunha comedia que parece do antigo cine familiar, que baje Dios e lo vea, unha comedia blanca, totalmente blanca, pero moi divertida, con el Langui, un reparto moi gracioso. Vou salir nunha de Carpasoros, chamase El Aviso, de tensión, e a última que fixen foi El Pacto con David Victory, un catalán, que tamén é unha película entre tensión, terror, con Belén Rueda, Darío Grandinetti. Se está montando agora, eu creo que para o próximo verán, máis ou menos, pois saldrá. E televisión, pois, recentemente Fariña, que estamos todos expectantes, pois a ver se estrena, eu espero que finais de marzo, abril. Fariña, onde me tocou facer de Manuel Charlín, me preparei para elo, sobre todo físicamente, porque me metí unha calvicie e unha alopecia tremenda. A verdade é que me parezo en imaxe incluso bastante a él pola estatura e sobre todo polo corte que tiña do pelo. Collín un pouco os xestos del, me documentei por fotos, por material diverso que hai del, non? Fariña é unha serie que eu teño moita confianza nela, porque Fariña eu creo que nace un pouco a rebufo de que se puxeron de moda series como Narcos, cine un pouco periférico, por así decirlo, co acento dos sitios, etc. E entón, para min é increíble que Bambú conseguise colocar ese proxecto pois a unha cadena generalista, non? Como é Antena 3. É unha serie que Carlos Sedes o definía moi ben, que decía que era unha serie de pícaros, e realmente é así, porque estos eran contrabandistas de tabaco, non tiñan alma de grandes narcotraficantes, nin armados por ningún lado. Esa é unha das diferencias, e tamén decía nunha roda de prensa Carlos Sedes, que decía, joder, mentres os narcos, porque os periodistas preguntaban que diferencias hai, decía, mentres que en narcos van armados hasta las cejas, en Fariña organizan as descargas xogando unha partida de dominó. E era así, porque estos son tipos de pueblo. Entón conta un pouco a historia personal anterior a Nécora, a Operación Nécora, desos personaxes que eran uns personaxes de pueblo, de mar, algún máis listo que outro, algún con máis nivel cultural que outro, e algún deles cun poder de seducción total sobre a sociedade, non? Como pasa en todas estas cousas. É un retrato de país, sí, é un retrato de país, pois porque se pensamos neste país, no desarrollo de Galicia, sempre tuvo moitísimo Nacho Carretero, que é o autor do libro, o conta nas entrevistas,
que xa desde a Guerra Civil, se lle quitamos o extraperlo a toda a zona de Ourense, o contrabando, etcétera, este país se queda en nada, porque é unha zona moi deprimida, onde a xente se buscaba a vida, e onde a xente é moi lista para buscarse a vida. Entón, Fariña e a época do contrabando de tabaco respondía un pouco a eso, non? Despois, porque se dá o narcotráfico, etcétera, xa sale na propia serie, que son as condenas, que un vai a Carabanchel, que os colombianos se meten polo medio, etcétera, non? Pero sí ten ese gran atractivo que, por así decilo, o marxen do que significan estes contrabandistas e o narcotráfico para a sociedade e o dano que pudo facer, e como hai que xuzgalo fríamente, ten unha historia que ao mesmo tempo parecía predestinada, porque realmente ti colles toda esa zona e eu non sei que pensaría o Estado, pero no momento que se prohibiu o contrabando de tabaco, recordo que había povos enteiros que intentaban pedir o paro, e con toda a infraestructura que tiñan, é dicir, é como se ti colles a todos un montón de camións, os paras na carreteira e dis, non poden seguir circulando, algo van facer con eses camións. Pois isto era un pouco parecido. É bonito, foi un proceso moi bonito interpretar, porque son personaxes vivos, son personaxes cercanos, e simpáticos, pícaros. Na frase de Manuel Charlín no xuicio, que lle di ao xuiz, intentándose pasar por un pobre home: bueno, sí, señor juez, yo non le digo que non tenga fincas, pero piense usted que en Galicia a 20 metros o llamamos finca. E así eran estes personaxes, non? E iso todo queda reflexado. Despois xa digo que a historia se complica, xa están os colombianos, xa entra a violencia, xa entra todo, pero é unha historia bonita de contar, oscura, porque é a nosa parte oscura, pero oscura por parte de todo o mundo, porque tamén tiñamos que falar dos bancos, de todos os cartos que entraban nos bancos, dos cartos con que regaron toda esa comarca, con todos os negocios que se montaron. E ademais, algo evidente, todos temos na mente, cando mercábamos aquí na Rúa do Príncipe el Winston de Batea, con aquel que vendía na bolsa, aí empezou todo, non? E con todos os políticos fumando Winston de Batea no Parlamento, non? Pois esa é un pouco, Fariña contará esa historia un pouco hasta a Operación Nécora. Bueno, pois isto foi todo, e non sei, porque contei tantas cousas entre a anterior e esta, que esta vez sí que, se Vigópolis sigue para adelante, que non o dudo, durante moitos anos, haberá que esperar 6 ou 7 anos a que volva eu aquí, porque non vou ter cousas que contar. Así que, a disfrutar, e piño, se me toca a lotería, la cierro.